Ola, cascarilleiros. Este vídeo, que non vai ser demasiado longo, é froito da suxestión da nosa fan Alba. Onte tivemos unha conversa sobre como se chamaban os dedos en galego, ela non o tiña claro de todo e surxiu a idea de facer un vídeo para que non teñamos dúbida ninguna. Que conste que hai moito material, tedes infografías, hai cancións para aprender o nome dos dedos en galego. Polo tanto, non hai excusa. Aínda que as dúas denominacións que imos ver son oficiais porque as dúas aparecen recollidas no dicionario da Real Academia, a primeira podemos considerar que é máis seria e é tamén a que máis se aproxima ás linguas que temos ao noso redor. Se imos do máis pequerrecho ao máis grande, temos o maimiño ou meimiño, o anular, o maior, o índice e o polgar. Mais, a segunda denominación, que é a máis popular, é tamén a máis xeitosa e a máis sonora, e xa veredes como sería unha pena perdela. Comezamos de novo polo pequeno, que continúa a chamarse maimiño ou meimiño. O seguinte é o medianiño. O terceiro, que é o máis grande, o pai de todos. Este é o furabolos, xa vos podedes imaginar por qué, e o máis grande e o máis ancho, o cachapiollos ou matapiollos, que tampouco deixa moito lugar á imaginación. Non me digades que non é unha denominación ben xeitosa e digna de ser recordada e conservada. Así que xa sabedes. Aburiño, cascarilleiros.